A mañá do 5 de xaneiro, Melchor, Gaspar e Baltasar venceron a chuvia e o vento para chegar puntuais á súa cita con Vigo. A primeira parada que fixeron foi para saudar a todos os nenos e nenas que non ían poder agardalos esa noite dende a casa. Os tres magos de Oriente repartiron caramelos e estiveron acompañados de músicos da cidade que quixeron sumarse á festa. Nalgúns casos mesmo adiantaron un agasallo dos que repartirían pola noite. E ao rematar a visita, correndo ao concello vigués, porque aínda quedaban moitas rapazas e rapaces que querían recibilos. Os Reis Magos saudaron os representantes da nosa cidade que acudiron a darlles a benvida. E despois atenderon os nenos e nenas que se achegaran para coñecelos en persoa, pedirlles un desexo ou lembrarlles ese xoguete que puxeran na carta e que tanta ilusión lles facía. Tras o xantar chegou un recibimento máis institucional no que os Reis Magos obtiveron as chaves da cidade e despois dos vítores da xente e do saúdo de Gaspar, o tenente de alcalde Santi Domínguez trasladoulles ás súas maxestades un desexo compartido por todos os vigueses e viguesas. Sabedes que non estamos atravesando un bo momento. Hai crisis económica, hai moitos homes e mulleres na nosa cidade que non o están pasando ben. Hai traballadores e traballadoras que están sufrindo. Eu vos quero pedir, maxestades, o desexo que de todos os vigueses e viguesas, que nos traiades un ano 2011 donde haxa máis traballo na nosa cidade, donde aquelas familias que o están pasando mal superen estes momentos e, en definitiva, que fagades que Vigo sexa máis feliz. E Melchor, Gaspar e Baltasar tomaron nota da petición e marcharon, porque os reis, que para iso son magos, conseguiron mellorar o tempo para que dese comezo a cabalgata. E a xente agardaba expectante. E apareceron os paxes a cabalo, e magos, e malabaristas, e ata unha balea, e moitas carrozas, e veña a tirar caramelos, e a xente que non paraba de recollelos e pedía máis. E por fin a comitiva das súas maxestades pasou á carteira real, e pasaron os camelos, e chegou Melchor, e chegou Gaspar, e de último, Baltasar. Los reyes nos dan caramelos y aquí con mis amigos compito y hago juegos. Baltasar, Melchor y Gaspar. Pero yo estuve con Baltasar, estuve en su colo y no lloré, fui buena. Cando marcharon os reis, a maxia de Oriente trouxo a neve, e os nenos e nenas de Vigo deitáronse cedo soñando co día seguinte.